Hai preto dunha década que a Asociación Alfaia promove a celebración do Samaín en Ribeira. Nos seus inicios as actividades limitábanse á decoración de espazos públicos, pero na actualidade a celebración inclúe un amplo programa de 4 días. Van a ser uns días dende o día 1 de novembro, o xoves, ata o día 4, domingo, que se clausurará este programa de actividade, cargados de actos programados, sobre todo dirixido ao público infantil e xuvenil. Haberá talleres de maquillaxe, haberá baile, vai haber unha importante exposición de calabazas. As actividades arrancan o xoves pola tarde coa exposición de decoración no espazo de usos múltiples e a actuación da Escola de Baile de Alfaia. Os nosos nenos tamén todos os anos participan activamente nesta apertura con este espectáculo de baile que preparan especialmente para conmemorar o Samaín. Logo, o venres día 2, estaremos tamén abertos a partir das 16 horas hasta as 21 e entre as 16 e as 20 horas levarás a cabo un obradoiro de maquillaxe. O sea que todos aqueles nenos e mozos que queiran ir a maquillarse, pois tamén podan ter un espazo ali na carpa. Logo, o sábado día 3, tamén estaremos abertos en horario de tarde para non interferir con outras actividades de mañán. Este ano vamos a ter unha nova actividade, que é un baile de disfraces. A partir das 17 horas, tanto nenos como mozos poden acudir a este baile de disfraces, onde ademais vamos a ter varios premios para poder agasallar aos mellores disfraces en canto a orixinalidade, composición, creatividade, etc. O domingo a exposición de decorados permanecerá aberta en horario de mañá entre as 12 e as 3. Todas as actividades desenvolveránse na antiga carpa do mercado e serán de balde.